Ramiro Carregal doa 6 embarcacións á escola de vela que ten o seu nome en Ribeira. O club local engade 5 Optimist e un ciclón para impulsar a entidade e aos deportistas. A vela é un dos deportes máis representativos de Ribeira e segue a ter impulso grazas a Ramiro Carregal Rei. Este sábado visitou a Escola do Náutico Ribeirense que leva o seu nome para ver en directo os novos barcos que dou a entidade, 5 de clase Optimist e un ciclón. O presidente do club, José Luis Torres Colomer, agradeceu a aposta de Ramiro Carregal e o seu apoio constante á vela. Isto, desde logo, é un puntal importante para o Náutico e, concretamente, para a Escola de Vela do Náutico que leva o nome de Ramiro Carregal Rei. É unha aportación de material de última competición, que consta dun ciclón. Un ciclón é un modelo de barco que sustituye como pequeno buque escuela aos antigos raqueros nas escolas de vela, e ademais ten un interés porque poden ir 6 ou 7 ou 8 personas a bordo, con monitor, por suposto, para os que empezan, facerse adaptarse xa, pasar do Optimist e dos láser xa a vela crucero. Ademais deste ciclón, engaden tamén 5 embarcacións de clase Optimist. Tamén de última tecnoloxía, e, polo tanto, é un apoio do señor Carregal, deste noso presidente de honor deste club, á Escola de Vela, que agradecemos enormemente e que creo que vai a mellorar, aunque temos vos alumnos xa tanto en Lases como en Optimist, a mellorar a capacidade e a competitividade deses muchachos e muchachas. Escola de Vela que é unha referencia dentro do mundo náutico e que cada ano segue a medrar dende a base. A Escola de Vela non só está aumentando en número de muchachos e muchachas, sino tamén en calidade esos alumnos. Hombre, temos a campeonatos gallegos de Optimist, temos campeonatos nacionales de láser, de ILCA 6, ILCA 4, en fin, e os demais van seguíndolle o seu camiño, o seu andar a estes muchachos e muchachas que están sacando títulos importantes. Calidade que tamén se está a incrementar no equipo técnico da Escola de Vela. Pouco a pouco os monitores e adiestradores, aparte que se van facendo, pois hubo tamén unha adquisición de xente formada de fora, que teñen todos os títulos necesarios para non só para unha escola de vela como é a nosa, que está cualificada e reconocida, senón para centros de tecnificación de vela, están preparados para todo e, por lo tanto, por exemplo, o último jefe monitor do Centro de Tecnificación de Vela de Galicia, da Xunta de Galicia, e iso é moi importante nunha escola de vela. Escola de Vela que vende sumar este novo material, polo que... Neste momento, con esta donación do señor Carregal, eu creo que estamos en un punto perfecto. Pero, poden vir máis alumnos, entonces, pois xa hai que mirando depois nun futuro xa se verá a necesidade. De todas formas, casi todos os pais que poden, eles compran os barcos para os seus fillos, tanto en Optimist como en Laser. Entidade pola que cada ano pasan máis de 400 rapaces e rapazas só durante o verán, mentres que os equipos de regata están formados por 40 alumnos que se forman ao longo de todo o ano en Laser e en Optimist. Carregal compartiu un anaco cos membros da Escola de Vela e asegurou estar moi contento por visitar as instalacións do club, ademais de recordar os seus inicios.